Muy ben, boas tardes. Con permiso da nosa presidenta de la Asociación de Amigos de Fiñás, que está por ali tamén, conosco, vamos a dar comezo a conferencia de hoxe, pero primeiro unha pequena introducción, se me permite, José Manuel Busán, con que hoxe temos o placer de estar con nós. Como está sendo o programa das nosas conferencias? O ano pasado tivemos, sabes que os tres eidos los que estamos a traballar son tres eidos que son a arte, a natureza e a literatura. O ano pasado tivemos de literatura, tivemos a magnífica conferencia de Rafa Ramón sobre o elogio do vino na literatura árabe, e tamén tivemos de literatura nada máis, só tivemos esa literatura. E despois de natureza non tivemos nada. E de arte, sin embargo, antes teníamos dúas charlas de arte, que era de Ana Goidiz sobre a arquitectura galego-portuguesa, e tamén a de Francisco Luengo, que foi de música, que foi sobre os instrumentos antigos de Portico la Gloria, que fixe unha demostración aquí. Bueno, entonces, de arte tivemos arquitectura e música, pero non tivemos pintura e escultura, ou se toca pintura e escultura. E de natureza, ano pasado non tivemos, e este ano sí, vamos ter de naturaleza, temos o mañán, perdón? Ah, sí, bueno, estaba a non misturar moito o boletín de UMIA coas conferencias, pero bueno, sí, é verdad, tivemos tamén sí. No, pero na natureza tivemos onte tamén a presentación o entonte o estado xeolóxico dos Andés, ¿no? Que é tamén a natureza, e mañá sábado teremos Sermán Gaspar Bernardes sobre as árbores enlleiras, de maneira que estamos sempre traballando nestas tres eidos de natureza, literatura e arte. Bueno, hoxe nos toca artes plásticas con José Manuel Busán, actual decano da Facultade de Belas Artes, é que, son unha presentación breve, pero non por eso esquecer as 4 ou 5 áreas onde está el presente, e que está sendo un referente tamén desde fai 25 anos, máis ou menos, non? A metade dos 90 foi coa súa, lembro moi ben, o curso de verán sobre os estudos gays e lésbicos en España no ano 96, e despois o 95 e o grado de doctor na Bosque Enrico Universitatea en Leioa, en Bilbao, na Facultade de Belas Artes de Bilbao, coa tese doctoral homoerotismo en la iconografía de San Sebastián Mártir, una visión desde o presente. De maneira que a labor de investigación, en realidad, José Manuel Busán está sendo actualmente como un referente académico na argumentación da cuestión de psicología social, que é o estudo da cultura queer en relación coa arte e identidade sexual, xénero, feminismo e masculinidades, ¿no? Eso é un referente actualmente na comunidade universitaria académica. Pero ten ao menos outras 4 áreas de traballo. A primeira é, podemos dicir, da curadoría. 18 anos leva facendo curadoría de comisariado de exposicións temáticas. Empezou con Malas Artes en ano 2003 nas Estados Peirados de Concello de Vigo, e dirixe o proxecto Estado Crítico na Sala Alterarte. E Estado Crítico está además con unhas publicacións realmente moi interesantes que podemos pasarlas despois para que lo vexades. Estado Crítico, que son exposicións durante 5 anos, e non me lembro, en el campus universitario de Ourense, e la Sala Xe, durante 5 anos ou menos, con as publicacións perfectas, preciosas, aunque en algunhas desas incluso están presentes, salieron no catálogo algunos que están presentes hoxe aquí, en la Sala Xe, Sala X, del campus universitario de Pontevedra. La curadoría, el comisariado de artes, é un campo, entón, que coñece moi ben de fai casi 20 anos, 18 anos, e despois é editor. Todos estes libros están editados con unha pulcritud, unha perfección realmente envidiable. Eu, sempre que quero editar algo,
teño que preguntar ao Manuel que poñemos na página de créditos. Isto como se fa? El ten a paciencia de punto por punto irlo dixendo. Despois, é profesor de Faianos, en Belas Artes, e a súa asignatura é xestión ao ámbito artístico e profesional. É curioso como está a misturar a súa capacidade de xestión con a xestión realmente administrativa como decano de Belas Artes, que é agora, non? Con lo cual, non só é editor, é profesor, xestor, e tamén como crítico. Xa remato como isto. Crítico, que está escribindo con unha periodicidade realmente envidiable, permanente, no Correo Galego, a Nosa Terra, Faro da Cultura do Faro de Vigo, na actualidade está facendo traballos para Zigzag da televisión galega. De maneira que temos a posibilidade de charlar con unha persoa que ten un posto realmente nuclear na creación de universo simbólico en el imaginario galego nas novas xeracións, que son os novos artistas que van saindo casi por decenas de centenares nas facultades de Belas Artes, donde os seus artistas contemporáneos salen casi sempre das facultades de Belas Artes de toda Europa, del mundo, non? Bien, entón, temos ya responsabilidade e tamén moitas ganas de comunicarvos todo eso que estou a decir. Gracias, Manuel. Moitísimas gracias, Juan Fernando. Moitísimas gracias. Bueno, contado por él parece todo moitísimo máis aparente do que despois sabedes sempre que todo máis relativo, pero sí que é certo que durante, e quero facer unha conferencia breve o máis sinxela posible para que, e o máis divertida posible para vos, por ter a deferencia de estaros aquí en este entorno maravilloso baixo os magnolios para falarvos da Facultade de Belas Artes, que é na que levo desde o ano 93, 1993, curso 93-94, e primeiro, antes de nada, agradecer a Juan Fernando do que estiven sempre acompañado, porque Juan Fernando de la Iglesia non o dixo, pero estivo no tribunal da miña tese en Bilbao. Juan Fernando de la Iglesia estivo no proxecto Estado Crítico, que logo veremos unha foto de un proxecto magnífico no que moveu ceo e terra literalmente coa Sala Alterarte, unha sala moi pequeniña que hai no campus de Ourense, e despois tamén estivo efectivamente na Sala C ou Sala X, a Sala C, que é unha sala da Facultade de Belas Artes, e na que el tamén formou parte nunha das primeiras exposicións. Así que a verdade é que houve sempre ese feedback mutuo de acompañarnos mutuamente. Por suposto, estivo tamén despois na miña titularidade, etc. Entón, houve sempre ese feedback e ese afecto, respeto e agarimo compartido, xa digo, mesmo... bueno, non sei se estiveches nas miñas prazas de Belas Artes cando entrei de asociado, pero todo pode ser porque erades moi pouca xente cando en ese momento. E entón é unha honra, agora que acabas de deixar de ser catedrático emérito, que acabou o prazo, bueno, de que este de novo compartindo espazo con Juan Fernando, co que temos feito, co que fixen moitas cousas, e co que continuou paradoxalmente o feito de que ti tamén fuches decano. Cantos anos? 6 anos, pode ser, ou máis? Os primeiros 4. Os primeiros 4, bueno, pues, e continuou continuou o que el iniciara como decano comisario e como decano da facultade. Dunha facultade que el, como todo o mundo sabedes, constituíu e conformou e doulle forma. En fin, dito isto, é casi como outra introito, outra introdución xunto coa túa para rebotarnos a pelota de un ao outro. Vos vou contar un pouquiño un pequeno relato. Vai ser un pequeno relato a partir de imaxes de artistas da facultade. Que é o que fixen? Había moitas cousas das que se podía falar da Facultade de Belas Artes. Por exemplo, non sei se tivestes a ocasión de visitar unha exposición que houbo no CEGAC, Centro Galego de Arte Contemporánea, que celebraba os 30 anos da facultade, con unha gran exposición, unha magnífica exposición que ocupaba un gran espazo no CEGAC, Centro Galego de Arte Contemporánea, e na que estaban todas as xeracións que pasaron por nosas aulas. Non sei cantos artistas eran, se eran 40, 50, 30, pero eran certamente un gran mangado de artistas
que representaban eso, homes e mulleres que pasaron por as nosas aulas e que por fortuna para a propia facultade, e iso é importante, mesmo superaron con creces a nós como profesores e son figuras destacadas na arte contemporánea e estiveron e están a expor en centros de arte contemporánea superiores aos que temos estado o profesorado da facultade, o cal está moi ben que os fillos superen os pais. E delata, bueno, que algo debimos facer ben entre todos desde o inicio para que durante estes 30 anos surdiran todos eses artistas. Nesa exposición que xa digo era no CEGAC. Ben, podería falar moito de moitos estudantes de Belas Artes, porque en estas exposicións que fun comisariando ao longo dos anos, sempre o corpo principal eran o alumnado, ao que tiñamos que darlles cancha, darlles oportunidades. Nós xa tiñamos a sorte de estar traballando na universidade e había que darlles xogo e cancha a estes artistas mozos e mozas. Pero como deso xa digo, se fala en xeral moito e tamén nesta exposición do CEGAC pensei, de que falo para Cambados? E entón pensei, pois vou falar do profesorado. E entón o profesorado de Belas Artes tamén é sumamente interesante polo seu traballo. Aquí fixen unha escolla entre unha parte dese profesorado, porque senón nos alongaríamos demasiado e non é o caso. E entón empecé e pensei en crear un relato a partir de obras de diferentes artistas da facultade para contarvos como un pequeno relato, unha historia improvisada que vou ir confeccionando con vos. Os dous primeiros traballos son de unha artista de Moaña que se chama Loreto Blanco Salgueiro e que son unhas pinturas nas que son como o test de roschas, ou que son como unha cuestión casi como se fose unha cousa espectral, unha cousa como se fose unha radiografía, etc. Estos dous traballos de Loreto Blanco Salgueiro, unha profesora que leva tantos anos como eu na facultade, son pintura, son unha pincelada que sabedes que traballa así como se fosen, pois eso, os famosos test de roschas que utilizan os psicólogos, e que me aventuraba a iniciar este relato como un asunto casi espectral, casi como un feto, casi como unha atmosfera que se está a construir no mundo do pensamento, dos sentimentos, etc. E Loreto dá inicio a este asunto espectral que se continúa con Fernando Casás. Fernando Casás, un artista da xeración de Juan Fernando de la Iglesia, que traballa coa natureza. Estos son troncos calcinados, un artista galego-brasileiro, porque pasou dende a infancia en Brasil moitísimos anos, e que traballa, e entón, continuando con ese espectro, con ese sermolo, con ese casi como esa atmosfera abstracta de Loreto, continuei con estas naturezas queimadas, orixinais, referido a Orixe, de Fernando Casás. Estos son uns troncos que expuso na estación marítima de Vigo. Xa digo, estamos a falar todo o rato de profesorado. Fernando Casás, en isto, por exemplo, están os troncos mortos, pero están espidos, pero marcados polas termitas que foron tendo ao longo dos anos, reivindicando a potencia da propia natureza. E continuando con outro traballo, por exemplo, de Casás, de unha monográfica que lle dedicou tamén ao CEGAC, vedes esas que semellan lámpadas, esas que penduran do teito, e que son raíces espidas, raíces que construen, a poética da orixe. Volvemos a orixe de Loreto Blanco Salgueiro en ese asunto casi espectral e seguimos coa natureza. E despois, eu, relacionando obras e artistas e pensando en este relato, pensei en Natividad Bermejo. Natividad Bermejo é unha profesora que debe ter 58 anos, riojana, vive en Pontevedra desde que entrou na Facultade de Belas Artes de Pontevedra, hai moitos anos, e que traballa co grafito. Isto que vedes aí é papel
debuxado con grafito negro, grafito, dos lápices, moi potente, e fai estas delicadezas gráficas, eso que vedes é como un cosmo, unha salpicadura de brancos no negro, e despois o que vedes no outro lado, eso que é como unha lente que se aproxima a unha estrada con xeo. Entón, bueno, esa metáfora do universo pois me retrotraía coa orixe vegetal de Casás e con Loreto do principio. E tamén este outro traballo dela que ten que ver co tema das lúas, creo que se titula algo así, e que pertence, por certo, á colección do Reina Sofía, tamén de Natividad Bermejo, Nati Bermejo, e tamén con grafitos sobre papel. E relacionando os círculos con todo o que teñen de metafísico, me vou a unha alumna que agora é profesora asociada, moi noviña, que está traballando de asociada e que fixo na Fundación RAC de Pontevedra este círculo que se chama ela Basilisa Fiestras, unha profesora das máis recentes da facultade, e este círculo que está feito, aquí vedes en detalle, con estas armazós que usan os dentistas para a dentadura, etc. Bueno, está feita con eso. Seguimos cos círculos, seguimos co tema planetario, coa natureza, etc. E pensei en Ana Soler. Ana Soler é sevillana, formada en Sevilla, leva tamén moitos anos connosco, vive en Vigo, profesora da facultade, unha artista en torno aos 50 anos, ou igual menos, que fai esta peza espectacular, feita con pelotas de tenis, en unha galería. É casi como unha cuestión, non sei, casi como a orixe do universo, o estoupido da creación, etc. Bueno, me parecía unha obra que podía conectar ben con estas cuestións. Ana Soler. Esta outra peza que fixo nun espazo fermosísimo que temos en Galicia, que é a igrexa da Universidade, e na que fan exposicións, é unha igrexa desacralizada que aínda mantén, por fortuna, todos os retábulos, as tallas, todas, etc., pero que se usa para exposicións. E isto que estades vendo é tamén como un estoupido, outro estoupido no aire, un traballo minuciosísimo, como estades vendo, delicadísimo, con fíos transparentes, etc. E vades a ver de que está feito. Está feito de tesouras, de tijeras. Está feito con tesouras e que están voando no espazo, creando todas unhas nubes de traballos. E seguimos en esta cousa planetaria, atmosférica, etc. E vamos a este señor que creo que coñecedes, que está aí na fotografía, e con este traballo de Juan Fernando de la Iglesia, que ten unhas pezas que relacionei tamén con esta parte do universo. Esta peza que é super acaída, bueno, non sei, deberías explicarla a ti en lugar de eu, pero está feita a partir aparecen unhas fotos de planetas, pero están feitas a partir de como... Sí, son bandeixas de roscas de pasteles da panadería que regaloume, porque ela ten moitísimas, e sobre elas dibuixei lunas en homenaxe a Ramón María Aller, que era a exposición en la Casa Museo Ramón María Aller, o noso astrónomo dos anos 30. Exacto, e que encaixa perfectamente en estas conexións que estamos establecendo. Esta é unha exposición enorme, moi traballada, moi traballada por Juan Fernando, que fixo na Sala Alterarte do campus de Ourense. Unha sala moi pequeniña que hai á entrada dunha dos edificios, dos pabillóns antigos, dos pabillóns hospitalarios tan fermosos que por fortuna se conservan en Pontevedra e que foron o sermolo do campus de Pontevedra, de Ourense, perdón, e aquí contanos un pouco porque están esta peza de discos que conecta moi ben. Bueno, aí te deixo que nos expliques. Bueno, aí era unha idea que eran como casquetes polares unido porque era 6 fisterras de auga
que comisariou tamén Juan Luis Moraza no espacio que Espacio Crítico ten, era, pois, esas 6 figuriñas son 6 figuras dos ríos de Ourense, e despois eran metáforas sobre a auga, a terra, bueno, a nube, ¿no? Eran la nube como espacio, las aguas do ceo, las aguas da terra eran, pois, un resisto de augas de Ourense que había no chan, e despois eran fotografías dos 4 horizontes que se podían ver si non estuvieran as paredes e as cidades, o que se podría ver desde la propia Galería de Arte de Ourense, que se podría ver nos 4 puntos cardinais, ¿no? Sí. Sí, eso. E despois escollín esta outra peza bueno, unha raíz, era aí un tronco, etcétera, e conectei con este outro templete tamén de Juan Fernando, que ten un título moi poético. Sí, bueno, era una maqueta fallida del mausoleo de Halicarnaso. É unha labor que fixe aí nos Sargadelos de Pontevedra no ano 99, xa é bella. E entón, con esa conexión de Juan Fernando, me paso a Juan Carlos Meana. Juan Carlos Meana crea como estas galaxias. Isto está feito, alucinade, con pan reseso, con pan seco. Eso que vedes aí non son pedras, nin é cerámica, sino que é pan reseso e cuncas boca abaixo. E entón, esa galaxia da orixe, da alimentación, da terra, dos troncos de casás, dos puntos cardinais, das fisterras que falaba Juan Fernando, me parecían todo como conexións, bueno, co máis primario. Outra obra de Juan Carlos Meana, que agora está pasando un momento duro da súa vida, con un ELA, etcétera, aínda de profesor, e que tamén podemos facer unha homenaxe con este, un home exactamente da miña idade, de 57 anos. Bueno, este é unha peza moi poética tamén de Juan Carlos Meana, por certo, alavés, que leva vivindo tamén casi 30 anos en Galicia, e que vive en Pontevedra, e Juan Carlos Meana en esta peza é casi como bueno, unha ironía, un xogo, un divertimento, pero tamén fala de o mundo, o planeta e a crueldade das guerras, non? Máxime tendo como telón de fondo Afganistán en este momento. E esta outra peza tamén de Juan Carlos Meana, que suxeitando o mundo dous cabalos con plastilina, bueno, unha peza poética de Juan Carlos. E esta, que tamén, sabedes de que está feita? Está feita de sabrón, son todo pezas de sabrón, unha peza que me parece moi linda, e posicionadas sobre unhas planchas de espello, un círculo de espello e un cadrado de espello. De Juan Carlos Meana pasamos a... Si queredes interrumpirme, por favor, o facedes sin reparo. A Manuel Sendón, un profesor que acaba de xubilarse este ano, e que Manuel Sendón foi o famoso codirector da Fotobienal de Vigo, e que durante moitos anos dou fotografía. E estas son fotografías, seguimos coa natureza, seguimos co cosmos, seguimos co entorno, e estes son fotografías que el fai, que documenta das que trae o mar, el que é da Costa da Morte, e son fotografías en as que el vai documentando, bueno, como a natureza nos devolve, o mar nos devolve todas estas cousas, e el as atopa coa suficiente beleza para fotografiar e documentar. Despois desto, seguimos coa natureza, e nos vamos a outra perspectiva sobre a natureza e o mundo. Bueno, no, ahora non me... Ahora. Ignacio Pérez Jofre. Ignacio Pérez Jofre viviu moitos anos en Cambados, algúns anos en Cambados, vive en Vigo na actualidade. Ignacio Pérez Jofre é un
un pintor, un amador da pintura. E en isto que o que fai? Colle e vai percorrendo Vigo e todos esos muros abandonados, todos esos lugares cheos de grafitis, etc., pinta arboliños, vedes, vades a ver máis. Aquí, como vai dando, recuperando, quere como recuperar para a natureza, vedes, esos arboliños que el pinta, esos arboliños que igual faltan na cidade, e quere recuperar ese entorno natural que vemos, que estamos vendo en todos os artistas precedentes, toda esa conexión coa natureza. Estamos a falar de Ignacio Pérez Jofre, outro profesor de pintura. E aquí, por exemplo, son estos debuxos de arboliños, por exemplo, en branco e negro, con unha papeleira como vedes, etc., os fai in situ, é dicir, eu teño atopado en fronte da miña casa. El os clava esta saba branca, a pon en un muro da rúa, ou no chan ou tal, e ponse a debuxar directamente, así con pintas non de profesor, sino de artista de buzo, o entorno, perdón, este entorno, non? As árbores aparcadas, as briznas de natureza que hai. E conectando con estos grafitis de Ignacio Pérez Jofre, vamos ao traballo de outra persoa que fai grafitis e que foron moi coñecidos en Vigo e que xeraron como moita polémica. Son estos traballos. A miña cona celestial, de Lupita Jar, en este caso, alumna da facultade. Non, porque vamos a facer algunhas veces algunha incursión en alumnado sin ser profesorado. Bueno, vos coñecedes desde Pompeia os grafitis de penes. O tema dos penes é un lugar común en todos os lugares do mundo. Pero é verdade que, efectivamente, o sexo femenino está moi pouco visibilizado en os grafitis e en xeral. E ata tal punto que non vos podedes, ela ten un blog no que vai documentando, non vos podedes ni imaginar a cantidade de improperios e barbaridades e de tachaduras e de cousas que puxeron sobre estas vaxinas que ela pinta. E Lupita Jar, que é o seu nome artístico, esta alumna, pois nos está representando tamén a Orise, ao fin e ao cabo, e que, xenera, polo que vemos, moito nerviosismo. Entón, estos grafitis foron moi comuns durante un tempo e ela os volvía a repintar e a quitar a tachadura e escribir sobre ela, etc. E que conectei eu con Ignacio Pérez Jofre, as árbores, a natureza, e en este caso coa orixe do mundo, el famosísimo cadro A orixe do mundo tamén de Courbet, del Museo d'Orsay. E con esa orixe do mundo vamos a outra obra desta sí profesora da facultade, que é Chelo Matesanz. Chelo Matesanz, que é isto? Bueno, pois igual esta fotografía igual non se ven ben, pero son unhos sexos femininos que fai en cerámica, están feitos en cerámica e en un pano de cabaleiro, un pano branco de cabaleiro, e o sexo feminino son de tamaño moi pequeno e están feitos de cerámica. Son os pregues de un sexo feminino, e é outra conexión coa orixe do mundo que fai, en este caso, Chelo Matesanz, unha cántabra, como estades vendo, vedes que o profesorado procede de todo o Estado español, unha cántabra de Reinosa, que de 57 anos, que leva na facultade casi 30 anos tamén, e que vive en Vigo e que traballa moitas cousas en torno ás teas e a cerámica. Este é un traballo do seu compañeiro, Juan Carlos Román, profesor tamén da facultade, e que en este caso conecta coa sexualidade e coa orixe
do traballo anterior. Isto, en realidade, o que estades son dúas pinturas. En unha hai solamente un pepinillo con unha cunca posta ao revés, e na outra é unha berza, creo recordar, ou un repolo, non lembro ben. Que se ve aí? O vedes mellor aí? Se distingue? Bueno, creo que é un vegetal, algún tipo de vegetal, e unha barra de pan. E entón o acompañamento que el fai é o título, que alude tamén a unha penetración, a unha escena sexual, cando en realidade solamente estamos vendo un bodegón realista. E entón, isto é o profesor Juan Carlos Román de Bilbao, compañeiro de Chelo Matesanz, compañeiro tamén na facultad, que ten este tipo de traballos hiperrealistas aos que co título e coas connotacións construye outro relato. En este caso tamén a orixe do mundo, a orixe da creación, o acto sexual, etc. E este outro traballo de outra alumna, se antes era Lupita Jar, en este caso é unha asturiana, Lupita Jar é viguesa, Mónica Cabo é asturiana, e Mónica Cabo é unha artista que tivo despois ten unha longa trayectoria, expuso no CEGAC, expuso no MUSAC de León, etc., en centros de referencia, e isto é unha obra moi divertida dela, uns autorretratos moi divertido o título, porque os títulos son é un dedo que está con pan de ouro, cuberto de pan de ouro, e que fai alusión á masturbación feminina. E el, o título que lle pon é un divertimento no que pon 10% pensando en Naomi Campbell, estou inventando porque non lembro, pero son destes tipo, 10% pensando en Naomi Campbell, 60% pensando en non sei, en Penélope Cruz, 40%, é dicir, un título no que fala do seu pensamento de desexo en mulleres a partir da masturbación femenina. E pasando, empezamos pola natureza, seguimos coa creación, coa sexualidade, e pasamos a orixe das especias. Esta son macacos que fai Mónica Ortúzar, unha vasca, como ben di o seu apelido, Mónica Ortúzar, que vive en Pontevedra, profesora na facultade desde hai moitos anos tamén de 57 anos en concreto, e que pinta, en este caso, macacos, monos, e que con estas cores chirriantes, con este mundo animal, etc. Isto, por certo, é unha exposición que está ahora mesmo en Sirvén, no espacio Sirvén de Vigo. E Mónica é esta, se autorretrata moito, Mónica se autorretrata moito ela, e certamente estes autorretratos dela son moi próximos a ela. Ben, natureza, sexualidade, pasamos a ver a orixe das especies, a nosa conexión co animal nos macacos de Mónica Ortúzar, retratos, e pasamos agora a retratos. Esta é outra exalumna, Amaya González Reyes, que se autorretrata con este tipo de imaxes así inquedantes, e nas que entramos de cheo no mundo do retrato, no mundo da representación das persoas, os individuos. Estábamos no cosmos, o principio de todo, e agora estábamos despois nas árbores, estábamos cos animais, e nos vamos ás persoas. E as persoas, aquí está Amaya González Reyes, unha artista que tamén con unha trayectoria nada desdeñable, de certa importancia, con exposicións en galerías de Madrid, exposición no Marco de Vigo individual, etc., exalumna. E esta fotografía de unha artista que traballa sempre con fotografías, que se chama Andrea Costas, que agora está dando, unha artista moi nova, que está dando tamén clases agora de fotografía na facultade, e que ten unha serie de retratos nos que
que fala do seu mundo familiar, dos individuos, das relacións entre as persoas, probablemente esta sexa a súa avoa, o seu pai, etc. Ten todo un relato de fotografías. Bueno, me parecía unha fotografía de unha enorme tenrura e de seguir falando dos individuos. E seguimos falando dos individuos con un andaluz, con Nono Bandera. Pasamos de unha aperta a este bico de Nono Bandera. Nono Bandera é un artista de Málaga, andaluz, que vive en Pontevedra, tamén con moitos anos de vida en Galicia e con unha obra que está moi ben representada en diferentes exposicións, museos, etc. Que é o interesante deste cadro? O interesante deste cadro é que el compra cadros vellos que atopa en mercadillos, en rastros, etc., e os repinta e utiliza outras e introduce un montón de cousas. Cando eu movo o cursor, o vedes aí, o cursor meu, non vedes nada, verdad? Non se move aí nada, non? Vale, non pasa nada. Bueno, por exemplo, ese retrato que hai arriba deses dous bicándose en plan cómic é unha cousa que el fai a maiores. Ese texto que el pon aí é unha cousa que el repinta sobre o cadro. É dicir, el é como cando estaba recopilando todas estas imaxes para contarvos eu esta pequena película contada na que vou fiando artistas e obras e cousas, el leía que el decía: todos os artistas son a miña familia. E entón por eso esa reivindicación que el fai de cadros de artistas que igual, pobriños, acabaron vendendo eso nun rastro, etc., pero que el volve a reivindicar, a defender, a apoyar, etc. E este é un cadro tamén que compraría, pois igual no rastro de Madrid ou en calquera chamadileiro, e que el pinta aí un calamar, un polvo, bueno, dalle unha nova vida e un novo relato. E con esta obra conecto con outro mundo do que falaremos, que é o da religión. Este outro cadro que el compra, que está dañado, con feridas, etc., e que el mételle aí, pégalle un orinal na imaxe, introduce un texto, mete un orinal debaixo do libro, ali tamén un pintado e o outro real pegado, pon unhas heces, fai un xogo de recrear novos mundos a partir do mundo religioso. Este é, como decimos, Nono Bandera, un artista de 60 e tantos anos, que traballa, como estades vendo, sempre o tema da pintura. E este é un artista que está moi de moda, que é moi coñecido. Estamos coas persoas, fomos pasando, xa digo, dos animais ás persoas, dos macacos de Mónica ao seu autorretrato e a estas persoas. E Joseba Muruzábal, un artista galego, a pesar do nome e o apelido, residente en Galicia, non profesor da facultade, pero xa digo que de vez en cando introduzco algún que outro alumno porque me sirve para ir fiando este tecido, ¿no? Ir trenzando este relato. Temos unhas pinturas magníficas. Esta é unha señora subida sobre un sacho, e estas son moi coñecidas porque ten moitos murais en moitas fachadas de moitos edificios en Galicia. Saiu moito na prensa, en La Voz de Galicia, etc. E mesmo agora mesmo hai unha polémica con un encargo que lle fixeron, etc. Non sei se o vistes na prensa, pero Joseba Muruzábal. E claro, esta deidade, esta divinidade desta paisana coa bata típica da aldea, subida, empoleirada, nunca mellor dito, empoleirada sobre o sacho, pois me parecía que era outro tipo de deidade interesante. Pasamos a... Este era Joseba Muruzábal, que non é profesor, podería serlo, pero non o é, pero me parecía que era interesante para seguir falando. E esta é Mar Caldas, artista viguesa, artista da miña xeración, que hai unha gran porcentaxe do profesorado da miña xeración, que está en torno
os 55, 60 anos, foi o momento no que entrou moitísima xente en aquel momento, e Marc Caldas traballa coa fotografía, e esta fotografía, unha fotografía de gran formato, as expuso no Museo Masó. E o interesante deste proxecto é que tamén son como dúas deidades, dúas santas, aí coa súa rede, co seu polvo, a bolsa de mesillós, etc. Estas recreacións, estas escenografías que crea Marc Caldas se inspiran sempre en cadros da historia da arte, pero teñen tamén un componente social de reivindicar das veciñas de Cambados, de Bueu, perdón. Se expuso no Museo Masó, foi un proxecto que lle financiou o Museo Masó de Bueu, e son paisanas mulleres de Bueu, e mulleres ademais destes oficios. Entón, bueno, son outro tipo de esta mirade esta fermosísima, este tríptico, esta doble trinidade, nunca mellor dito, de elas que eran tres antigas redeiras de Bueu, as que ela fotografía en este punto así escenográfico. E esta fotografía, que se inspira nun traballo de Maruja Mayo, e na que tamén a outra veciña de Bueu, a fotografía así como se fose unha deusa cuberta toda coas redes. Marc Caldas, Vigo, 1964, esta profesora de fotografía na facultade. Este outro traballo de Marc Caldas, seguimos a pé de terra coas persoas, é unha peza que se inspira en Goya, en un cadro de Goya, e na que en este caso fai o proxecto en outra zona de Galicia, que agora non me lembro, pero que e na que, bueno, pues as recolledoras de uva as pon en esta composición. Pero o importante é que son persoas reais, traballadoras reais, e o vai facendo en diferentes vilas galegas. O fixo previamente en Bueu, e agora o fixo, non sei se é que agora non lembro a vila na que o fixo. Ben, pasamos a outra alumna. En este caso, unha alumna que traballa tamén coa fotografía, igual que Marc Caldas, e que traballa tamén co retrato, igual que todos estos que estamos vendo desde que empezamos con Mónica Ortúzar, e que se chama Victoria Diel, unha artista coruñesa tamén que tivo unha certa e importante trayectoria. E que o que fai ela? Son fotografías de gran formato nas que fotografía esculturas clásicas. E que o que lles fai? Lles insufla, lles dota de vida digitalmente, lles pon ollos de persoas reais, ou esta, por exemplo, introducelle patillas e pelo real, a pesar de que todo o resto é unha escultura de mármore clásica que ela manipula digitalmente. Bueno, podedes interrumpirme, por favor, para o que sexa. Seguimos coas deidades. Esta é unha santa de vestir. Algunha xente de vos coñeceredes os santos de vestir, que eran estos, que era o tipo de talla máis barato, porque solamente temos aquí unha historiadora da arte que me pode corregir, na que solamente se fan as mans e a cabeza en talla, tallado e despois policromado, e despois o resto é un armazón de madeira e se lle viste con vestidos e tal. E entón era tallas de vestir. Estas tallas de vestir, volvemos agora a un artista da que xa falamos antes, a vaxina que estaba en un pano de cabaleiro. Agora Chelo Matesanz fai esta talla, esta santa de vestir, que vedes con esta saya, con este pano, e vades a ver o detalle, porque vades a entender. Perdón, aquí vedes esta é a vista xeral. Así. E esta é a talla. E que o fai? Chelo Matesanz traballa moitísimo bordando, cosendo, etc. É profesora de pintura, é a artista que vos dicen que é de Reinosa, Santander, de Cantabria, perdón.
nada no ano 64, e traballa moito, insisto, o pespunte, o bordado, etc. E tivo unha maravillosa exposición no CEGAC, unha individual hai anos, na que se veía moito destes traballos dela reivindicando as labores femininas, bueno, femininas entre aspas, dos bordados, etc. E pasamos a... Me parecía que isto conectaba a talla de vestir co vestido, o vestido que é un elemento que nos caracteriza, que nos singulariza, etc. E entón, para iso, pensei en outra alumna que non é profesora, que se chama Celeste Garrido. Celeste Garrido é unha rapaza nova, que non chegará aos 40, non sei se ten 40 anos, exalumna da facultade de Marín, Pontevedra, e que fixo unha gran exposición no Marco de Vigo hai moi pouquiño, e que, por exemplo, fixo este gran vestido de noiva con plumas. Ela conta que a súa nai era costureira e se dedicaba a facer vestidos de noiva. E entón, claro, ten un coñecemento do mundo da costura porque o mamou desde sempre. E entón, o está aproveitando moito para a súa arte. E este fermoso vestido de tul, de tul e plumas, non? Este estaba no Marco, perdón, e este era un que fixo moi interesante, feito todo con sal, e que nos retrotrae o mito da muller de Lot. Lembrade que cando queiman Sodoma, Lot e a súa muller marchan, escapan, a muller mira para atrás e se queda en Esfinx. Exacto. E entón este é o fixo nestas escaleiras do edificio Sarmiento do Museo de Pontevedra, feito, bueno, minuciosamente, non lle o fixo ninguén, o fixo ela en sal, cuberto todo de sal. Houbo que poñerlle unha bandesa, claro, porque o sal deteriora a pedra, etc., pero son dous vestidos de Celeste Garrido. Saltamos a outra, seguimos co tema e a conexión con isto, o tema dos vestidos. Tamén quería darlle lugar un pouco ao xogo infantil, a formación das persoas. E entón pensei en estes dous traballos tamén de Chelo Mate Sanz, nos que unha cabeza que podería ser feita por traballos manuais en un colexio, non? Unha cabeza, unha testa, un busto que en lugar de ser en bronce, en madeira ou en pedra, está feito con teas e bordados e pintado, igual que ese cadro. Ou igual este outro traballo tamén de Chelo Mate Sanz, que está feito, bueno, como se fose un traballo de costura, de debuxos infantil, etc. E que nos conecta, bueno, porque o elemento tamén infantil creo que é importante, nos conecta con este traballo de, si estes anteriores eran de Chelo Mate Sanz, este é de Abi Castillo. Abi Castillo é unha exalumna, esta sí que é moi noviña, pero que está tendo pois, unha certa trayectoria importante con este tipo de traballos. Este está feito en cerámica, son como seres fantásticos, podería ser perfectamente feitos en serie como xoguetes para nenos, porque farían as delicias dos nenos. Está feito en grés e esta exalumna, por exemplo, tivo certa sona porque fixo ilustracións, por exemplo, para os calendarios de Abanca, non sei se o coñecedes, pois certas ilustracións dos calendarios últimos de Abanca foron de ela, Abi Castillo, se chama, viguesa, e tamén fixo unha serie de camisetas para Zara, Abi Castillo, unha alumna. Vamos vendo traballos de alumnas, insisto, porque tamén sirven como complementariedade e como continuación do traballo, por exemplo, de unha profesora como Chelo Mate Sanz, que tamén fixo esas cousas infantiles. Isto, que apenas se ve, é unha conexión coas teas e co espiritual que quería poñer, que é de Yolanda Herranz. Yolanda Herranz é catedrática de escultura na Facultade de Belas Artes, unha profesora de entorno, bueno, os poño o contexto das idades para que saibades de que xeración é cada unha persoa en torno aos 65 anos, e que en este caso son unhos panos bordados nos que escribe, non sei se lee aí, perderme
non se lee. Bueno, ela utiliza moitísimo o bordado e as frases e palabras co seu simbolismo, etc. Casi como se fosen exvotos, como se fose asuntos casi devocionarios. Este traballo son paso a paso, beso a beso, golpe a golpe, verso a verso. Son unhas toallas nas que crea pues esto casi como se fose unha saculatoria, non? Casi como unha ladaíña, unha letanía que este traballo tamén son unhas cintas, sabedes como as cintas tan típicas, as bandas, etc. E ela utiliza moito o tema das palabras. Esta, por exemplo, escribe frases no chan, escribe frases Yolanda Herranz, por más que, por menos de, utiliza o tema do texto, o poético, casi como se fosen versos as pezas, non? Querer tenerte, saber quererme, etc. Non? Coa conexión coas palabras que nos introduciu Yolanda Herranz, nacida en Euskadi e residente en Pontevedra, pasamos a outras palabras. Un libro aberto de Anne Heiber, unha belga, profesora da facultade tamén desde hai moitos anos, tamén máis ou menos da mesma xeración que Yolanda Herranz, e que reside en Oleiros, Coruña. Anne Heiber debuxa, se dedica moito a debusar, e aquí me parecía que conectaba ben coas palabras de Yolanda Herranz, non? O texto, a palabra, os libros, etc. Pero tamén con este tipo de debuxos que ela fai dos espacios. Son debuxos nos que se dedica a fixarse nos espazos das casas, non? Os lugares das casas, etc. E que nos conectan con este outro traballo sobre a casa de Basilisa Fiestras. Basilisa Fiestras, unha casiña feita da que xa víramos o que vedes aí ao fondo, o círculo feito coas escayolas bucales, e que nos fala das casas, Basilisa Fiestras, e que falan en outra artista que traballa sempre moito tamén os interiores, que é Almudena Fernández Fariña, unha artista de 45 anos, eu creo, profesora de pintura na Facultade de Belas Artes tamén, viguesa, e que traballa moito como se fose o papel pintado, os empapelados, as pinturas das casas, o interior das casas, etc. Que é o que fai aquí en este proxecto, en esta foto, por exemplo? Colle un cadro do Museo de Castrelos e se fixa en todas esas fincas con esas cores que hai no cadro. E entón pon un papel pintado, unha parede pintada coas cores desas fincas. E entón é como recrear ese cadro en outro cadro. Este outro traballo de Almudena Fernández Fariña feito a partir dun cadro que tamén repite os rayados, o que se representa no cadro o representa en toda a parede. Esta era unha parede do Marco de Vigo. E esta peza que é moi expresiva de como traballa, por exemplo, chega a un espacio e se fixa no espacio e di, pois aquela pedra que está aí salida, pois vou na destacar, e entón vou na repetir e debuxar moitas veces. Aquí pasa o mesmo. O entarimado, a tarima da Casa das Artes de Vigo, está feita en esa forma espigada, e entón ela o que fai é pintar a parede coa mesma feitura que ten o chan da Casa das Artes de Vigo. E, por exemplo, esta é unha exposición que fixo en Coruña, que fixo no edificio que está na Alameda, o que se utiliza para exposicións. Como se chama? Como? Sí, efectivamente. Bueno, pues aí había un detalle na arquitectura
na arquitectura que el ha dixo, é interesante, e entón repite ese motivo do edificio en toda a parede como se fose un papel pintado. Almudena é profesora de pintura no departamento de pintura e traballa eso, o que hai igual un detalle de algo o leva despois a toda a parede. Ben, estamos chegando ao final. Despois da casa están os obxectos da casa, e aquí entra Javier Tudela. Javier Tudela, a la vez, estudiou Belas Artes en Bilbao e 60 anos, vicedecano da facultade e vive en Pontevedra. Javier Tudela se dedica moito, o seu estudio é isto que vedes, estas baldas cheas de obxectos de todo tipo que vai acumulando, frascos nos que atopa un vaso roto que despois lle pega un osetiño e unhas gafas rotas, e vai construindo como un mundo surrealista, unha especie de síndrome de Diógenes entre loucura e poesía, e bueno, vai recollendo todo tipo de cousas para crear obxectos que en sí mesmo poderían ser obxectos artísticos. Bueno, ten todo tipo, pois unha cunca de café que a asa se rompeu, apega con outra cousa, con unha teteira, etc. E entón, bueno, o seu mundo é un mundo surrealista, igual que é surrealista dos obxectos, e estamos agora cos obxectos, pasamos da casa aos obxectos, esta peza de Xoán Anleo, que son simplemente crear un cadro, digamos, con todos os discos que constitúen a súa biografía, o relato da súa vida. Xoán Anleo, artista de 60 e poucos anos, de Marín, residente en Vigo e profesor tamén da facultade, como no caso de Javier Tudela. Volvemos a Ana Soler, da que vimos aquelas tesouras que estaban no espazo, porque ela traballa moito co mundo da moda, e aquí vemos un zapato como o convirte en unha horma de zapato antiga de madeira, lle pon un tacón, a fura e achega enche de cables, ou por exemplo colle un vestido e o vai recortando e deixa solamente as costuras e o convirte como nun debuxo. Bueno, estamos coa moda que nos conecta, por exemplo, co de Celeste Garrido e os seus vestidos de noiva que facía, non? Ou, por exemplo, Elena Fernández unha exalumna, non profesora, pero que traballa moito tamén cos obxectos de moda. Ahora se me foi o nome, e que, por exemplo, estos son unhos tirantes, unhas hormas de zapatos, unhos pasadores, unhos vestidos os que lle enche por dentro de masa, etc. E convirte en seres surreais. E esta é a última peza, unha peza tamén de un alumno, e que a mí a utilicei como metáfora do final, porque o problema é que non se ve ben, porque é un lenzo en branco, non hai nada, pero na cima hai cimento e cristais, é como eses muros antigos que agora están prohibidos, efectivamente. E entón me parecía como moi expresivo do momento tan cruel no que está vivindo o mundo, co tema de Afganistán, a morte, a dor, o silencio, etc., o silencio do branco do lenzo e a dureza da dor. É de un alumno que tamén agora, porque non me truesen fichas, confiaba na miña memoria, pero ás veces me falla, pero se alguén quere, lle direi o nome. E entón, me parecía unha peza de un alumno moi poética, sin ser unha peza linda, porque non é unha peza para colgar en un comedor ou en un salón, pero que é moi expresiva do noso mundo e do feo que é o mundo, a pesar de que o que iramos pintar de bonito con todo anterior. E nada máis, moitas grazas a vos. Non sei se tedes algunha pregunta.
como agradecemento a vosa estancia, lle decía Juan Fernando que vos traigo un libro que é unha compilación de artigos que fun publicando en prensa de crítica de exposicións. Cando iba a unha exposición en Canadá ou unha exposición en Estados Unidos ou unha exposición en París ou en Copenhague, pois escribía na prensa e esta é a reunión de todos eses artigos. Entón non é para ler seguido, se pode ler calquera deles alegremente. E bueno, e como era un libro do que tiña aínda exemplares, pensei que era un bo motivo de agradecemento. Sí, ide collendo todos. Non sei se tedes algunha cuestión, algunha pregunta. Sí, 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 sí. Y sería otro mundo. Saldría otra cosa, sí. Sí, sí. Y totalmente, sí. Sí, eu creo que, por fortuna, como vistes, aquí hai obras de moitos tipos, con moitos intereses, porque, por exemplo, o dedo masturbatorio de Mónica Cabo está nas antípodas dos troncos de Casás, ou non, pero visualmente sí. Ou o traballo de os bordados de Chelo Matesanz están moi alonsados, por exemplo, pois dos traballos de Juan Fernando de la Iglesia, máis sempre referidos a cuestións simbólicas, etc. Entón, efectivamente, sabistes que aquí hai moitos intereses moi diversos, pero sí, como a vida, e entón quería crear ese relato a partir de unha serie de intereses, porque es que, claro, eu non sei cantos profes están aquí, pero ni siquiera están, non creo que estén nin 2/3 do profesorado. Simplemente era para facer áxil e rápida a conferencia, puxen, pero podería seguir con outro profesorado que non citei e que teñen outros traballos e que irían complementando, pero efectivamente sí, o tipo de técnica utilizada, o tipo de intereses que utilizan, etcétera, etcétera, eu creo que iso é moi interesante para o alumnado, porque, bueno, están, por exemplo, Nono Bandera, que colle cadros vellos e os repinta e fai cousas sobre eles. Nada ten que ver co que lles dá, por exemplo, Almudena Fernández Fariña, que tamén dá en pintura, por exemplo, cando pinta unha parede dun museo repetindo un detalle de un cadro, por exemplo. Entón, bueno, ese tipo de variedades son singulares e creo eu interesantes. Sí. E outra cosa importante, mira, sí. Hai outra cosa importante, e é que na Facultade de Belas Artes os primeiros profesores, os primeiros 5 anos, nadie estudiou en Galicia. Entón, que todos os profesores, e incluso os galegos, tiveron que estudiar fora, porque exacto, non había Belas Artes. Entón, como dixo tamén Busán al principio, é unha especie de inmigración de profesorado de Andalucía, Euskadi, Madrid, Salamanca, e os galegos que estaban eran haber estudiado todos fora. Sí, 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 entón, sí. Eso creou unha especie de apertura internacional dentro da propia nación, e despois cos programas Erasmus que foron a Inglaterra, por el resto de Europa, creouse unha especie como de bueno, de internacionalización dentro da propia Facultade de Belas Artes, ¿no? E iso na primeira xeración. Na segunda e terceira xeración, que estamos xa casi na terceira, xa a cosa diferente, pero son os propios estudiantes novos que han tamén ten tido moitos viaxes e moitas, xente moi informada, ¿no? Sí, a ese nivel, sí, e como digo, é sintomático que o noso alumnado supere xa o profesorado, que moitos deles estiveron xa en museos aos que non chegou o profesorado, etc. Eso tamén é moi bo sinal, non? En lugar de castrar as carreiras profesionais, o contrario, os fillos que cheguen máis alto que os pais. Entón, a ese nivel creo que tamén é
unha boa cousa. E despois, efectivamente, as procedencias enriqueceron moitísimo para que houvese de todos os lugares, de todas as formacións, todas as culturas, etc. E en ese senso, por certo, ahora que estou de decano circunstancialmente, por exemplo, é sintomático como Belas Artes de Pontevedra sigue tendo moitísima demanda, que é unha boa cousa, que hai facultades, sobre todo nas humanidades, nas que a demanda está corta, limitada, non consiguen encher o cupo de... Nós o sobrepasamos sempre. Vamos, de feito, hai que facer números clausus sempre. Eso tamén é unha boa cousa. Tamén é verdade que, porque, por fortuna, sigue habendo poucas facultades de Belas Artes con respecto a outras carreiras nas que hai moito en todos os sitios. Entón, Belas Artes, como non hai tantas, favorece que despois mesmo o mercado laboral do alumnado, aínda que só para que sexan profesores de instituto, teñan máis oportunidades que outras carreiras que, digamos, teñen como máis prestixio e mesmo máis dificultade, pero que como hai moito, pois o que salva Belas Artes sigue sendo que hai moitas comunidades autónomas que siguen sen ter Belas Artes. Asturias non ten, Navarra non ten, Cantabria non ten, e iso fai que o noso alumnado, aínda que sexa como profe de instituto, xa teña unha saída profesional importantísima, aparte de outros que se dedican ao deseño, que se dedican a traballar nas televisións en escenografía, en mil cousas, porque, claro, evidentemente que se dediquen a facer pintura e escultura son un por mil, pero sí, todas as saídas profesionais siguen sendo as que salvan as facultades e que por eso goza de boa saúde como carreira en xeral. Sí. Pois mira, aí fixeches a pregunta do millón, porque agora hai un problema, a ver como te resumo, e despois tamén eu te dou a miña versión, terías que escoitar os de deseño. Hai unha problemática que agora, o normal en todas as facultades de Belas Artes de España é que o deseño forme parte da facultade, e hasta agora así foi. Igual que forma parte de Belas Artes a fotografía, que forma o audiovisuais, etc. E que me corrixa Juan Fernando, que sabe máis de todo este mundo. Pero en Pontevedra, por unha consunción astral extrañísima, que non sei que pasou, foi todo confuso, o reitor e un grupo de profesores decidiron que querían facer unha facultade de deseño a parte de Belas Artes. E en esas estamos. Levan, desde que está este reitor, levan en esa guerra, e a Xunta, o que si te pode informar porque iso é público, a Xunta sempre lles dá atrás, dicindo non, porque non hai ningunha outra en España facultade de deseño exclusiva. Todas forman parte de Belas Artes. Pero este reitor e un grupo de profesorado siguen en esa teima. Entón, que sería o ideal? Pois o ideal é que este todo integrado en Belas Artes e que todo forme parte de Belas Artes. Igual que hai, como viches aquí, obras de moda. Celeste Garrido podería ser vestidos para un desfile, aunque sexan con plumas, poderían ser. Hai bordado, como ves en Chelo Matesanz, hai fotografía, hai de todo. Entón, igual que a fotografía está nas Belas Artes desde hai moitos anos, e os vídeos e tal, o natural é que todas as cosas que teñan que ver co deseño estivesen tamén. Hai esa guerra agora na Universidade de Vigo en concreto, e estamos sufrindo nós todos os días con ese tema. Simplemente para completar as palabras de Busan, é que a Xunta e baixo o Rectorado quería facer esa titulación a coste cero. A coste cero, claro. A coste cero. Cando as instalacións e os profesorados que tiñamos xa era moi reducido. Era xusto, non? E quitar alumnado de Belas Artes para darlle ao deseño. Claro, nos o que decíamos era un error.
si temos que deixar sempre fora tanto alumnado, como vamos a sacrificar alumnado para que se cree outra facultade e quitándonos a nos de Belas Artes, quitadelle a publicidade, quitadelle a outra carreira, pero quitarnos a nos que nos entran 130 por ano, pois, e entón o que pasa é que aí te teño que corrixir, non, a Xunta lles está botando, estalles botando atrás todas as a Xunta de Galicia e o seu director xeral de universidades están insistentemente botando atrás as propostas do reitor, pero o reitor sigue teimando nese tema. Sí, e entón estamos así, non sabemos que vai pasar. Porque, sobre todo, porque o natural é que, e ti que fouches profesor tantos anos en Belas Artes en Madrid, pois incluso restauración está dentro de Belas Artes, en moitas facultades, en Bilbao tamén, etc. É dicir, en lugar de subdividir en facultades a maiores. Pero, bueno, é unha polémica un pouco engorrosa que creou tamén, non ten nada que ver co tema hasta mesmo un pequeno mal clima na facultade entre sectores pro deseño, a prol de Belas Artes, deseño, cando todo teria que ser como vemos aquí, que todo enriquece, claro, e que non hai que andar bueno, este é deseño puro, pois este non me vale, claro, todo. Ainda así, a universidade é un centro de debate permanente, así que sempre habrá problemas e sempre habrá debate, e iso é bueno, un síntoma tamén de vida e de dinamismo. Sí, eso sí. Entón, bueno, eu creo que tamén todo o relato que fixeses de un grupiño de profesores, porque sí, non están todos. De moitas maneiras, ti contas isto, sempre ten un punto de provocación a arte contemporáneo, verdad? Sempre algo de inesperado, de sorpresivo, é que ese relato que é moi interesante, que así para escribir unha